moitas gracias por viros e por aquí, e vamos a intentar que a partir de cando saíamos daqui, dentro unha horiña, máis ou menos, poidamos ser máis sustentables co medio ambiente. Despois da ponencia do luns, podemos ver que realmente o planeta necesita certos cuidados, necesita certas recuperacións. Entón, nese sentido, pois vamos a habilitar, ordenar unha serie de ideas para que cada un de nós poidamos poñer un graniño de area. Entón, como comentábamos o outro día, isto todo comenzou en 1760, aproximadamente, máis ou menos, cando James Watt, en Reino Unido, puxo un mercado a máquina de vapor. Nese momento, supuxo unha revolución social, aquel movimento, porque, en primeiro lugar, digamos que poñemos traballo de forza no mercado a costa de retirar o escravismo. Imaginémonos isto a nivel social o que supuxo. Non é que sexamos todos máis bo de repente, pero si tiñamos traballo de forza que non requería de humanos. Entón, nese sentido, bueno, pois a sociedade cambiou para ben a costa de carbonizar a economía. E logo veremos que significa isto de carbonizar. Fixadevos que agora todo o mundo fala de descarbonizar, todo o mundo fala de transición enerxética, parece que todo é sustentable, pero hai que ordenar certas ideas. Entón, carbonizar a economía significa que a nosa enerxía, digamos que basicamente basease en coller combustibles fósiles, coller carbono ou carbón primeiro e despois petróleo con máis densidade enerxética, combustionalo, queimalo e obter traballo, obter enerxía, vale? Que é o que sucede en calquera dos coches e non é eléctrico a día de hoxe. Que pasa? Que este carbono transformase en CO2. Este CO2 parcialmente vai para o océano, nun 50% máis ou menos. Outra parte do carbono vai para a fotosíntesis da vegetación, pero hai un remanente que queda na atmosfera. Que pasa? Que isto bloquea a salida da radiación solar e como xa cando incide perde enerxía, para salir outra vez para o espacio exterior queda unha fracción retida que é o que fai subir a temperatura. Vale? Bueno, un pouco é o que vos acabo de comentar. E isto que implica? Bueno, pois implica que en Galicia a temperatura subiu a día de hoxe 1,3 graus con respecto á etapa preindustrial, antes de 1760. E a tendencia é que isto siga subindo. Vale, entón, un pouco enmarcada a problemática, que é a sustentabilidade? A sustentabilidade é un concepto moi sinxelo. Simplemente significa que é o equilibrio entre as necesidades do presente sen poñer en perigo as necesidades das seguintes xeracións, pero non só de humanos, tamén de biodiversidade, tamén das outras especies que cohabitan con nós. Vale? Entón, isto é, falado de outra maneira, é o equilibrio entre o que a Terra é capaz de suministrar e o que nós estamos capturando, que a día de hoxe é moito máis do que a Terra pode abastecer. Isto, digamos, como se estandariza? Pois isto estandarízase co que se chama pegada de carbono, vale? Creo que todos máis ou menos escoitamos falar do concepto. É moi simple, é igual que unha moneda, vale? É traducir todos os impactos ambientais a unha única unidade, que se chama pegada de carbono. Toneladas ou kilogramos de CO2 que se emiten. Igual que no seu día, a moneda, pois, digamos que estandarizou o que era o trueque antes, vale? A nivel comercial. Vale, entón, hasta aquí, quería un pouco establecer diálogo, por iso é un faladoiro, non quería eu que fora este un monólogo. Neste punto, e hasta onde chegamos, houbo algún cambio ou algún concepto que vos tiñades quizáis confuso, porque realmente chega moitísima información a nós, e ao final, pois, quizáis, eu o primeiro, quizáis teñamos certo sesgo na información que tiñamos na cabeza. Quería saber un pouco a vosa opinión. Bueno, é únicamente complementar ou completar que a idea de sostenibilidade non só fai referencia ao equilibrio, ao impacto medioambiental ou ecolóxico, sino tamén ao impacto social e cultural nas distintas sociedades. Porque é un termo que non só fai referencia a, digamos, a cuestión ecolóxica e medioambiental, sino que ten outras dúas vertientes. Unha delas é a capacidade que poda ter un determinado desenvolvemento para manter as capacidades da sociedade
desde o punto de vista social e cultural. É dicir, non hai desenvolvemento sostible si se modifican, se transforman ou se eliminan, digamos, os modos de conduta, os comportamentos de unha determinada sociedade, no plano social e cultural. Eso é moi importante esa variable, non? Eso pode ser... Sí, non? E logo despois tamén hai outra cuestión que ten que ser unha sostibilidade tamén, ten unha vertiente económica, do punto de vista da eficiencia, do uso do recurso, vale? Quero decir, a capacidade de utilizar, de que as determinados niveles de desenvolvemento, de producción ou do que sea, se fagan con os recursos menores, es decir, con a eficiencia na utilización dos recursos. Si non, non vale só unha idea de sostenibilidade ecolóxica e medioambiental. A idea de sostenibilidade abarca eses tres aspectos. Sí. Bueno, era simplemente o que estou de acordo con usted. Aí o que aparte, cando falamos de sustentabilidade, esa é unha palabra genérica como tal, non? Ahora tenemos que ir definindo a que nos referimos de cada unha das partes, non? Entonces, tamén antes comentabas que antes era unha forma, podemos decir, que se falaba de forma independiente de cousas, cada un falaba tal, e agora que é realmente unha unión. É dicir, cando, podemos decir que o que atacamos un problema determinado de sustentabilidade, sin metelo no pequeno conxunto, estamos perdendo a imaxe. Entonces, aí é onde ven a complicación, porque tamén a xente ten que estar concienciada, os directivos, os dirixentes, etc. Entonces, é a propia xente, porque se non fan caso a cousas é moi complicado mantelo, non? Porque somos máis xente, máis países, uns van dunha maneira, outros van de outra. Entonces, claro, temos que definir simplemente que campo da sustentabilidade vamos a falar hoxe. O sea, ambiental. Bien, sí, ambiental, claro, témolo claro. Pero tal cual, o sea, totalmente de acordo nese sentido. Eu son un especialista na parte ambiental, non me quero meter no terreno de outros, porque ao final non teria sentido tampouco, pero os matices son perfectamente correctos e complementarios. Nese senso, trátase de a sustentabilidade de ter un criterio máis na toma de decisións diaria, máis alá do criterio económico ou operativo dunha decisión que logo comentaremos, ter en mente tamén como poden ser estes impactos, vale? Entón, convido-vos a vir hasta a miña casa, bueno, personalizar en min para que cada un poida reproducir o modelo pois na casa súa se o considera pertinente, ou polo menos algunha das cousas. Nese senso, antes de empezar, fun a consultar a Fundación BBVA, que é unha das referencias a nivel de sustentabilidade ambiental en España, cales son as categorías de impacto que a nosa vida diaria impacta máis no medio ambiente, vale? E vemos que os colores predominantes son o azul oscuro, que é a mobilidade, o alaranxado, que é a vivenda, e o verdoso, que son a alimentación e as bebidas. Pregunta, esta orde era como vos a tiñades na cabeza ou non? Porque ás veces hai moita xente que pensa que a alimentación é a categoría máis impactante a nivel relativo. Coincide? Coincide, porque o tema de mobilidade é o tema do uso dos combustibles digamos que provocan o CO2, fundamentalmente a vivienda, o tema da calefacción, é un problema, o aire acondicionado, depende da parte. O aire acondicionado, bueno, a alimentación, pois, sin dúbida tamén. Vale, pois, entón, estamos... Me parece que... Bueno, eu diría no segundo lugar a alimentación, ¿no? Porque aí entra todo o tema da agricultura. Sí, que é un dos grandes... Eso realmente vemos que despois, posto en números, é moi estable, a alimentación é moi estable, pero é a terceira categoría, non é a segunda, e sí que o escoitei varias veces, o da alimentación de segunda e incluso de primeira, porque se escoita tanto falar dos chuletóns, por exemplo, na televisión, que ao final como que se desvirtúa realmente a orde real. En efecto, a mobilidade, os movimentos que facemos as persoas, sobre todo cando usamos transportes diferentes á bicicleta ou ás pernas, é o que máis contamina. Pero eu supoño que este tema son impactos a nivel individualizados, non? Non a nivel global.
Isto é promedio dunha persoa cada ano. Por eso. Sí. Claro, sin alimentación igualmente Que o que todo estilo de ti vida. decías, Sí, igual, claro, alimentación derivada do tema da gandeiría, por exemplo, non? De transporte, de transformación. Muito importante, pero a mí me parece que ti te colocas a nivel dun fogar, non? Sí, isto é é máis microeconómico. Sí, isto é unha casa. O balance é nunha casa, nun domicilio español. Aí está fora a industria, sempre. No, aquí non está a industria, Eso, non. Sí, claro, logo como se mide, efectivamente. Vale, pois, entón, vamos a atacar, o sea, para ser máis efectivos nas nosas medidas, vamos a atacar a estas tres categorías. Nese sentido, bueno, isto xa vos lo preguntei, se os resultados eran os esperados ou non. Mobilidade, claro, lóxicamente, o transporte público e colectivo é moito máis eficiente que o transporte privado. As bicicletas e a mobilidade blanda, en efecto, contaminan moito menos que realmente os vehículos a combustión. É unha axeitada planificación urbana sempre axuda. Vamos un pouco máis ao detalle. Isto é o que di o Instituto de Diversificación e Forro Enerxético do Goberno de España. Hai cousas que evidentemente nos van a encaixar e outras que non, pero bueno, a lógica é aplastante. Vámonos á categoría peonil, vale? Que nos impide camiñar máis, desplazarnos máis? Que se está facendo, por exemplo, en Santiago para peatonalizar a cidade? E pensemos, relativicemos, por exemplo, como outras cidades de Galicia, vale? En Santiago, toda a zona bella é peonil, toda. Porque aquí tamén parece que a única cidade peonil de Galicia é Pontevedra. Non. Santiago ten moitos kilómetros cuadrados peoniles e ten moitísimos parques, e incluso agora se está falando de peatonalizar o ensanche. Entón, nese senso, creo que debemos facer unha reflexión positiva de que nós aquí temos moitísimas ferramentas para ir camiñando aos sitios. Non sei se coincidides ou non. Sí, sí. Porque ás veces, claro, ti lees a prensa solo Pontevedra e Peonil, o resto do mundo, pois parece que non, que vamos andando daqui, o sea, en coche daqui a Plaza Galicia. Mais unha matización. En Santiago empezouse a peatonalizar o casco moito antes que en Pontevedra. Sí. Eso teno claro. O que pasa é que, decir, uns se estancan e outros avanzan máis. Sí. E outros comunican máis tamén, que é algo que realmente é o que impacta sobre todo na sociedade. Aquí estamos, digamos, paralizados dende fai bastantes anos. Vale, pois, bueno, un pouco para que teñamos tamén en perspectiva que realmente a ferramenta témola. Sin embargo, a nivel ciclismo, a nivel mobilidade en bicicleta, o único que hai son trozos de carril bici diseminados por toda a cidade. Non hai unha aglomeración dos mesmos, non hai unha continuidade que nos permite ir en bici. Ahora mesmo en Santiago non é unha alternativa máis alá que a coexistencia cos peóns. Isto é así, neste punto, o allá se pode mellorar, nese sentido, porque tamén, oye, pues, poderíamos movernos máis en bici. Eu vou camiñando normalmente aos sitios, pero, bueno, sería unha alternativa. O que si hai, desde aí, eu entendo que hai, por cuestión de Santiago, como moitos, antigo, onde a parte nova pois eran campos, eran non había outra cousa. E o que é a planificación, pois o que hai que fazer a futuro, non a corto plazo, non? Entón fixo unha planificación, ao meu entender, horrible, é dicir, todo estreito, todo tal, incluso hai edificios que teñen patios interiores grandes que non se accede ou que non sei que, realmente hai unha planificación moi grande, é dicir, o tema do que da construcción estuvo como moi cerrado en zonas, sin ter realmente un proxecto para Santiago. Non sei neste momento, pero veixo que están facendo zonas e unha planificación a futuro donde realmente se poida contemplar realmente todas esas cousas que é o futuro, que falamos de bicicleta, do outro, non? Están as costas, en fin, hai outros impedimentos, pero hai zonas que son factibles de andar perfectamente en bicicleta. As grandes avenidas que perimetran o ensanche, por exemplo, aí podría ser. Pero se como tes na zona falada do Pedro ensanche, que se vai peatonizar ou non, digo, bueno, pero eles tamén que fixeron os aparcamientos que hai para coches, ou que está solamente que pasen, pero realmente logo reduciron, aumentaron aceras,
Te explico, e quedan aceras, pero non se fixo ningún outro planificación con respecto a nin a bicicleta, nin a outra cosa, non? Entón creo que hai un problema tamén, é dicir, o que antes aparecía, creo que era no que na diapositiva anterior, que había unha parte onde poñías planificación urbana. Sí, sí. Entón creo que en ese punto é onde temos un déficit importante, non só en Santiago. Se van as cousas dunha maneira pois que, bueno, a corto plazo se vai facendo e, bueno, pois vai construindo e entón creo que ese punto de 3 despois deste veñen os outros realmente, non? Sí, Se non podes facer o que queres facer. Sí, sin dúbida. Unha estrategia, un plan, Non podes e a facer partir nada de en aí absoluto. Sí, sí, sí. A mí me vei a memoria unha anécdota dun alcalde de Teo, que neste momento non está acá, que se decía de que cando ibas a pedirle unha licencia para a construcción, para construir unha vivenda, decía aquí, tranquilo, ti vai facendo. Ti vai facendo. Sí, ese é o término. Eso no era Por solo tanto, vender pues efectivamente, digamos, a nivel máis global, ainda que Santiago é unha cidade que ten un plan de urbanismo, non xa desde inicios do alcalde Xerardo Esteve do ano 85, me parece, 89, sino que posteriormente se revisou. Pero bueno, faltan muchísimas cosas. Claro, y el ensanche se hizo sin planificación, No, ninguna eso está nada, corriendo. Bueno, ya, es que Eso, el ensanche... Yo que nací allí y lo vi hacer. claro. La calle Pueblo Salvador no existía. De las cosas mejores que se hicieron en el Sánchez los últimos años fue General Pardiñas, Sí. que Así se hicieron vamos a aceras anchas y tal, y Montero Ríos últimamente, que quedó francamente. Sí, pero está Santiago de Chile que... Bueno, y el Orrio, las aceras estrechísimas, la Plaza de Galicia es un Cristo, Doctor Teixeira también. Pero después, zonas nuevas que hicieron como Santa Marta, o como Fontiñas, ¿sí? Se podía haber previsto eso de Carrillepí, no se hizo Pero nada. y aún así, bueno, ahí quedaron bastante mejor, tiene su zona Sí, verde, ya lo sé, es pero- otra cosa. No, en ese sentido sí. Vamos allá. Entonces, transporte público. Evidentemente, tamén é unha forma de non contaminante. Vamos a ver, Santiago, o que é a área metropolitana desde os 80 hasta agora, medrou en 50.000 personas, máis ou menos. Das cales, 20-25.000 veñen a traballar a Compostela cada día. Estes son datos que eu leí na empresa, pero Sí. creo perfectamente. Sin embargo, fixose unha autovía, dúas, de feito, pero ninguén fala do tren de proximidade, pero xa non só en Santiago, senón nas outras dúas grandes áreas metropolitanas de Galicia. Eso realmente é o que retira tráfico das cidades. O sea, un aparcamento disuasorio, sí, bueno, vale, pero eso é complicar a vida a xente porque ten que facer varias etapas e ao final vai acabar collendo o coche e vindo ao centro. Eu non sei se coincides comigo que a única ferramenta que existiría sería o tren para, digamos, reducir en 20-30.000 coches o tráfico que hai en Santiago. Non sei se coincidides ou non. Sí, pero eso es muy complicado, ¿no? Porque unir todo el rural por tren a Santiago, O problema é a ruralidade, claro, evidentemente. Pasa que poderías O facer, problema é a ruralidade. pero... claro. Sí, pero bueno. Pero, Pues me sí, parece que hai dúas fases. Unha, o tema do tren entre poblacións veciñas, por exemplo, que é un tema que hai que, efectivamente, que requirea moitísimos días. E logo, despois, o transporte público a través de autobuses. Penso que aí sí que é onde se pode mellorar sustancialmente. De que os Bertaminas en Santiago, Sí, Bertaminas tiene porque- casi 40 minutos. Claro, por exemplo, o tema do transporte metropolitano Y Milladoiro. a través de autobuses e o transporte urbano, a conectividade, eso, eso, me parece conectividad que entre mundos. non hai outra alternativa pola ruralidade. Claro, evidentemente, había que compactar máis as cidades, non? Claro, claro. E os espacios, Claro. pero o tema real é que eso é así, é dicir, o asentamento da población en Galicia é moi rural. Pero por... Antes, o sea, o que era comentabas precisamente eso non do que da dificultad de chegar ao punto de traballo, o sea, con respecto no teu vehículo ou do outro método, non? A mí sempre me sorprendeu que os polígonos industriales promocionados polo Estado, ningún deles tiña ningún, no que no proxecto aparecía un acceso de tren. Sí. Por exemplo, incluso pasando a vía ao lado, ou moi cerca.
Agora estou xubilado, pero cando estábamos o que era traballando habíamos intentado con o tema do tren facer un punto de descarga, a vía do tren está como a 200 metros, 300, non máis. Non houve forma de conseguir, é dicir, que meteran vía dentro para poder meter carga e envío directo, non? Claro. Entonces ti tiñas que utilizar camións de 12-13 toneladas e transportar eso, o sea, o que un tren, que mandaba un montón de camións enormes. Entonces, o mío mandabas, pois, 40, 50 o mes cargado, recorrendo España, cousa que podía estar perfectamente a través dunha carga de tren. Porque aparte hoxe hai contenedores que vacías, sácalos, cárgalos e súbelos. É dicir, que non había problema. Si había en Coruña un punto de carga, pero había onde está no puerto. En Santiago. Entón, estaba no puerto, en Coruña. Entón había que transportar todo o puerto, buscamos alguén que unha nave enorme para poder despois cargar o tren. Aí sí, pero despois todos onde podía haber, onde hai o mesmo en Coruña, non hai acceso de tren. Entón se podía utilizar, incluso se sabía, o que falamos de acceso de tal, pero non hai ningún proxecto incluso do Estado onde contemplen, aunque pase pegada a violado, que contemplen en absoluto, ni che permiten facer ti nada, aunque queres invertir, porque eso pertence a quen pertenece. Porque ti non podes facer nada sin... O sea, non é autorización, é que non che deixan de man. Claro. Me explico? Entonces, penso que eu volvo ao mesmo punto anterior. É un tema de planificación. Se non se planifican as cousas a largo plazo, cada vez o largo plazo é máis corto, pero bueno, a largo plazo, non vamos a ningún lado. Porque estamos apagando lumes continuo, estamos viendo temas encima da mesa continuo, pero non hai un proxecto, non hai un plan. Non hai nada que nos leve a un final determinado. Que queremos ser? Como de outro, ti cando estudias, que queres facer? A onde queres chegar? É unha estrategia, non? Porque se non sabes onde vas, como de outro, sabes onde vas, podes chegar ao que cada sitio. O sea, que eso non hai opción. Entón, bueno, simplemente por incidir en ese tema que estaba. É que vai un pouco por aí. Seguindo con eso, non sei se moi breve. No, dai, claro. É que o tema da Renfe, o sea, Renfe é un desastre. Debe ser un desastre toda a vida, non? Estuvo totalmente abandonada, non? E agora que se promocionou, se gastou todo o dinheiro no AVE. Na alta velocidade, sí. Na alta velocidade, pero vamos, como el outro día comentaban, non sei se falaban de que últimos anos que gastaron 50.000 millóns no AVE e no resto, que non sei se gastaron 8.000 millóns, ou cosas así. Cando o 90% do movimento de pasaxeiros está no resto. E foi impensable, o sea, ninguén se quixo parar a pensar no tema do transporte de mercancías que decía aquí. Sí. Que é fundamental, non? Creo que estamos en ese momento, non sei se estamos no 7%, sí, de transporte de mercancías, un tren, tanto en Europa están, non sei, están no 20, no 30, non sei. Sí. Depende do país, non? E respecto do que se comentaba antes do tren de cercanías, non? Poñía aquí uns trens, é que claro, fíxose unha inversión, como se comentou antes, en as autovías, non? A autovía que vai hasta Noia, o sea, a Brión, non? E entonces, que facemos agora con eso? É que eso que se comenta, eso teño oído outras veces, non? Eu sería máis partidario, igual que con tontería, non? Sería máis partidario de poñer unha especie de trolebús ou unha cosa así, e aproveitando esa infraestructura que está feita, e non cargar con máis infraestructura. Non sei. Poderías estudiar a viabilidade técnica, sin dúbida. Se hai feita unha plataforma, non? Pero o primeiro que hai que facer, por menos, é falar. Pero eu ni siquiera vexo publicado en ningún lado. A última persoa que lle vin algo ao respecto foi o ex-alcalde, cando era conselleiro, Agustín Hernández, falar do tren de cercanías nas 3 áreas metropolitanas. Isto fai 12 anos, 15, e nunca máis. É o último que leio. Hai un plan feito, eso sí. Moi ben. Pois cambiamos de tema e vamos hacia a nosa calefacción, hacia a nosa casa. Entón, o IDAE recomenda poñer a calefacción en inverno cun set point cunha consigna a 19 graus.
A sensación de confort, evidentemente, é de cada un é subjetiva, pero, bueno, 19, 20, 21 creo que é un número bastante coherente. Non sei se vos encaixa. Vale. Sí, pero con unha particularidade. O IDAE que fai unha recomendación a nivel nacional, Sí, pero isto é Galicia. sí. Ten unha humedad Sí, do sí. 90%. E as casas a 19 grados non Están aguantan. casi fríos. Como 20, tiene que hacer mucho Hai que frío. acompañarlo dunha deshumidificación. Hai que situalo en Galicia. Sí, sí. Digo porque máis que 19 aquí terán que ser 20 ou 21, Veinte. porque senón 20 llega. 20 chega Ou con deshumidificador tamén. Eh? Deshumidificador tamén. Xa, bueno, non vas a ter todo o aparataxe, pero vamos, os digo pola incidencia específica da humedad que existe en Sí, sí, sin dúbida, sin dúbida. Logo, simplemente vou ir aos que están marcados en negrita para ir un pouco máis rápido. Illamentos e ventanas axeitados. Bueno, aquí, por exemplo, non sei se son axeitadas ou non sei se ten rotura da ponte térmica. No, pois sen dúbida é un dos puntos a incidir. O sea, antes de pensar na calefacción, que tamén hai que ver que non escape, ou que permaneza o maior tempo posible. Entón, nese senso, que nos impide, quizáis, pensar nun cambio de ventanas? O sea, a nivel particular, algún. Eu cambiei na miña casa, por exemplo. Sí, bueno, a nivel visual, eso me parece que Que non está sei. claro, Un tema económico. pero en concreto aquí, o problema é que este é un edificio no casco histórico, Ajá. e se ti che planteas renovar as ventanas, bueno, podes perder o tempo. Claro, o sea, hai, digamos, deshabilitacións. Aparte que, claro, nos estamos aquí arrendados. Sí, sí, sí. Lógicamente teríamos que pedirlo á Fundación, á banca, xa lo pedimos en varias ocasións e non nada. Pero bueno, ese é un tema importante. Sí. Hai que, de todas maneiras, Despois, nun domicilio, auga quente, enerxías renovables. Isto, claro, aquí é unha complicación técnica bastante evidente, porque, claro, un domicilio particular, vale, eu quero cuidar renovables, moi ben, hai que poñer, porque hai solar, hai aerotermia, hai xeotermia, hai biomasa. Bueno, que hai que acompañalo cun, digamos, cun enxeñeiro, cun personal técnico que nos poida asesorar para cada caso particular. Eu teño na miña casa dous exemplos. A casa dos meus pais tiñan biomasa, acabaron aburridos dela, porque require un mantemento brutal, porque as cinzas están aí, e cada mes hai que lavalo, porque senón chega un momento en que non entran os pellets por onde tenen que entrar. Entón, pode chegar a ser, para un domicilio particular, un dolor. Ao final, tanto eu como meus pais puxemos aerotermia na casa, que é un sistema altísimamente eficiente, ti metes 1 kWh e dache 4. Co cual, bueno, pois, a reducción na factura da luz, sin dúbida, é notable. No meu caso particular, pasei de pagar 200 euros en inverno, ao mes, a pagar 70. Claro, é que o que máis consume é a calefacción. Se por 1 kWh che dá 4, a que tiña antes, que tamén que tiña tarifa nocturna, por 1 kWh dache 0,5. Entón, pois multiplicas por 8 a eficiencia, neste caso particular. E logo despois tamén está a solar, que en función de onde esteamos, aquí sería moi complexo, urbanísticamente imposible, e se temos unha comunidade de propietarios ou non, podese complicar ou non. É dicir, Estaba pensando, ¿en qué consiste la aerotermia? la aerotermia es como una nevera, más o menos. Lo que haces es coger calor del ambiente, aunque estés por encima de menos 273 grados, del cero absoluto, hay calor en el ambiente. Lo que haces es capturarlo y convertirlo y lo metes dentro de tu casa. O sea, coges de fuera, cuando hace muchísimo frío, cuando estás a 0 grados, igualmente hay fuera calor, ¿vale? Energía calorífica. Es un mecanismo que captura esa energía y la introduce en tu casa. Pero a través de qué, de un aparato que tienes en tu casa. Sí, Sí. es un aparato que muchas veces se ve por ahí, que están pegados en la pared fuera, que son Tiene parece efecto de aire acondicionado. aspecto físico de un aire acondicionado. Sí. Y eso pasa a los radiadores. Eso depende de lo que tengas. Puedes tener radiadores, yo en mi caso tengo splits, que son cacharros que pongo aquí arriba y hacen convección forzada, hacen circular el aire a través de un serpentín que circula agua caliente y por ahí, en su paso, en el contacto, se calienta y me echa el calor dentro de casa.
Eso depende, ya. Por eso que tiene ciertas implicaciones técnicas que sí que se necesita soporte para cada caso particular. Yo, de hecho, yo le pregunté a una persona que me asesoró muy bien en este sentido, para mi casa particular. Y luego, bueno, hay otras cosas que son los electrodomésticos que podemos tener, pero bueno, y luego, esto es menos importante, digamos que tiene menos peso. Me voy a lo que os comentaba antes, las garantías de origen. Y esto, yo lo descubrí que las tengo casualmente mientras preparaba esta ponencia. Las garantías de origen es que tú obligas a tu compañía a que compre renovables para ponerte en casa. Es decir, si tú consumes cada mes 200 kWh, ellos tienen que comprar 200 kWh de energías renovables. Ojo, que me sale más barato desde que cambié de compañía con respecto a lo que tenía antes. Esto no implica una subida de precio. Por eso os digo que son cosas que podemos hacer cada uno. Esto, si chequeáis 2 o 3 compañías y le preguntáis por las garantías de origen, veréis que si hace más de un año que no revisáis la compañía de luz, os ahorraréis dinero. Luego, si alguno tiene interés, yo le diré la compañía, no tengo interés ninguno en hacerle publicidad, pero sí que os comento que es más barata de lo que pagaba antes. Y, aún encima, 100% renovable. Comentar también que en España, nuestro mix de renovable es muy alto. Y es por ello que estamos ahora mucho mejor que Alemania. Porque Alemania, su energía dependía mucho del gas ruso. Y ahora, pues claro, ya no tienen ese gas ruso. Y en España, como tenemos tanta renovable, podemos competir mucho mejor. ¿Vale? No sé si alguien quiere añadir algo a esto. Bien, pues nada, estos son un poco los consejos a nivel energético que podemos hacer a partir de mañana en nuestros domicilios. Bien, y ahora nos vamos a la comida, a la tercera categoría de impacto que comentábamos. Productos kilómetro cero. Yo no sé si os suena el concepto, pero significa que tú, el producto que compras, como máximo procede de 100 kilómetros alrededor. Esto muchas veces choca diametralmente con los costes. Es así, pero ahí es donde quizás las autoridades necesiten actuar un poco más. Si queremos descarbonizar la economía, es posible, pero hay que hacer cosas. Igual que cuando te vas a Madrid, te puedes ir en avión, pero es que o te puedes ir en tren. En tren consumes un tercio, perdón, impactas un tercio, pero pagas el triple. Entonces, pues hay cosas que realmente necesitan alinearse políticamente. Envases. A la hora de tomar las decisiones diarias, añadir un criterio de envases los mínimos posibles. Es decir, no tiene sentido que por comprar 2 plátanos en la frutería nos lo metan en una bandejita con su film y con toda la historia. Porque normalmente, además, son plásticos de un solo uso que se biodegradan en 300 años. Sin sentido. Entón, é responsabilidade nosa, cambio galego, é responsabilidade nosa e de cada un reducir esta contaminación que producimos. Podemos levar a nosa bolsa de usos múltiples, por exemplo, a froitería. Nesto, quería incidir nun tema que me toca. Eu traballei toda a miña vida no Ciclo Integral da Auga, que é a auga da villa. Outro día, contou-vos unha anécdota, pedín un auga nun bar, e puxeron unha botella que viña de Murcia. Un drama ambiental. Porque Murcia é a rexión de España, de Europa, de maior estrés hídrico, e para traerme a mí ese tercio de litro de agua, veo 1100 km desde lá para aquí. É dicir, o impacto é doble. E iso pasa así. Outro día tamén puxeron agua que viña de Italia. Un drama. Entón, o debate que quería abrir aquí é que opinades de beber a auga da villa ou non. Eu teño clarísimo. Yo bebo agua de villa. Sí, sí. Polo sabor, por exemplo, non me bebes ou porque no, por una... realmente por no romper con una costumbre que cogimos en casa. Ajá. Por una razón convincente, ¿no? Porque en la casa, pues antigua, las tuberías contaminaban el agua y no daba buena calidad. Vale. Entonces empezamos a comprar agua envasada y bueno, y ya... Un truco. Moita xente dime que é polo tema do sabor, que o cloro pues, dalle sabor, dalle unha propiedade organoléptica diferente. Bueno, pero isto que se pode facer, un consello habitual, a agua que vai a desbeber ao día seguinte, o día anterior sacadela nunha xarra e deixadela ca xarra aberta. Entón, o oxígeno directamente oxida aos cloruros que hai, ao cloro, e o cloro, veredes que aparecen unhas burbulliñas pequenas na masa de agua, e iso é o cloro que se oxidou, ese cloro gas que se vai á atmosfera.
Se querer retirar o cloro, simplemente con facer esa operación, deixalo toda a noite, eso está. Pero aquí, eso, é algo que podemos facer todos, o da auga da villa, é un drama a nivel envases, a nivel pegada de carbono brutal, porque ademais é un produto que ten moi pouco coste de mercado, co cual é meter huella de carbono por meter, non con pouco sentido. Eu utilizo unha xarra, ten unha especie de purificador, Sí, sí. non sei como Va, chaman. va bien eso. Va, Hay mucha gente que perfecto, sigue sí. eso. Perfecto, entonces eu directamente do grifo o meto na jarra esa, ou hai un purificador, Sí. lo purifica e... Ten carbón activo. Fai a mesma operación que vos acabo de comentar. Sí, sí, sí. Non se chama... Brita. Brita. Sí, a mítica Brita. Sí, sí, sí. Non sei se... Funciona igualmente, sí. Funciona igualmente. O único que pode pasar con eso... Sí, Sí. sí, sí. Co tema de que falamos do que son de envases, decir, que hai moitos que non teñen sentido. Simplemente como exemplo, comprei outro día unhas cebolas e viñan 3 unha queixiña de un cartón que non é reciclable, que trataban de humedad, e por encima, todo enrollado, unha tela plástica, ¿no? Decir, para 3 cebolas, ¿no? Claro. Más etiquetiña, más non sei que, más a pegatina. Entón, desde que as grandes distribuidoras, que son as que realmente son as que venden, tanto os pequenos, pero a gran distribuidora, se eles non están concienciados e non obligan, porque o que si obligan os suministradores é a precio. O precio sí, porque depende de onde se poñen na mitad da balda, na balda da arriba, na balda da baixo, en función de onde este, ou na zona máis tal, na zona de camiño, aí é onde logo, pois, as ofertas e non sei que, van a precio. Buscamos precios e buscamos precio. Está o que quere o cliente, por suposto, e logo está conseguir o precio pertinente para competir con outros. Pero, por moito que estamos co tema de se a bolsa de plástico xa cobra, non xa cobran, se a levas, non a levas, non están incidindo en absoluto, exigíndolle ao proveedor que poña menos, porque aí é onde está o punto. Se eu lle exijo ao proveedor, non solamente precio, sino precio e que veña menos envase, e o que teña moito envase, oiga, pero hai que poñer outro aí na estante. Pero non están interesados. O outro día estuve en un centro comercial e o que falamos do produtos kilómetro cero, que me chamou a atención, que nunca había. Había peras e poño origen China. Claro, eso é un A ver, ricoso. vamos a... Eso é planear, No, e ves ademais, dicir, que hai moita fruta que de fora de temporada, por moito que sea un lado ou outro, que están tratadas para que non se estropeen, para que non perdan e logo metela ali, está 6 meses sin pudrirse, sin pasar nada con ela, non? Había unhas mazás hai 2 meses desas verdes, que eu sempre miro origen, non? Mazás de origen, e poña origen España, e o rabiño verde. E como vai ser origen España co rabiño verde? Iso vende onde veña, importarán non sei quen corresponda, e logo lle poñen origen España. Pero como haber mazáns hai 2 meses, se é imposible que haixa mazáns, é imposible que haixa mazáns porque se non vieron as cereixas, non pode haber mazáns, é que é imposible, non? Pois, aunque hai obligación de poñer o origen, logo están as trampas detrás para que aquelo entre de outra maneira. Eso vai por aquí tamén. Pode ser de España. No, de España a mazán é imposible, en estas fechas é imposible. Pero son, a ver las ailas, pero son artificiais. Hai as ecolóxicas, por exemplo, que son... No, pero que sean ecolóxicas en esta época non as hai. É imposible. O sea, é posible conseguir unha... de Francia. É imposible que No, esa no teñen as Poñen en cámaras que emulan a luz do sol, entón cambiamos os ciclos climáticos, os ciclos que hai, bueno, a temporada artificialmente a costa de meter huella de carbono, claro, non hai máis. E logo, bueno, minimización do desperdicio alimentario, isto non é ninguna broma, pero que ti, cando tiras unha mazá, primeiro tes enerxía para producir a mazá e enerxía tes que imprimir para desfacerte dela. O desperdicio alimentario, aparte dun drama económico, é unha adición de huella de carbono tamén. Ecoetiquetas, bueno, pois sí que se pode ver na peixería que hai algunhas etiquetas que che indican que este peixe foi capturado coas mellores técnicas disponibles en términos ambientais. A USC desenvolveu unha, por exemplo, pero hai moitas máis, vale? Simplemente é botar un ollo. Pues yo no he visto ninguna. Na Plaza de Abastos hai nas, eso seguro. En Ribeira tamén, en moitas loxas de Galicia, perdón, plazas de Abasto de Galicia hai nas.
Logo, quería comentar un pouco o tema do chuletón, vale? Porque realmente é como certa falacia. Veremos por qué. Vamos a ver. Isto, aquí non me fai moito caso, da igual. A carne son estes daqui, vale? Este é o cordeiro, é un caso moi particular, pero bueno, ternreira, vámonos para aquí. É verdad que a pegada de carbono, que é esta gráfica, é como o doble, pois por exemplo, estes son os lácteos ou os vegetales. O doble ou un poquinho máis, hasta o triple. Bien, aí estamos de acordo, pero que pasa? Que ti, cando tes 100 gramos, unha unidade de verduras, por exemplo, estamos aquí. A cantidad de proteínas que che dá son 2 por cada 100 gramos. Sin embargo, a carne, pois dáche 20. Entón, se ti tes unha ingesta dun número de proteínas diario que necesitas para sobrevivir, realmente a pegada de carbono que che ofrece a carne con respecto aos outros alimentos non é maior. É moi fácil, claro, ver isto, sí, a huella de carbono é máis alta, sí, é máis alta, pero hai que ir á segunda derivada e ver a componente nutricional que ten, vale? Que quero decir con todo isto, que é importante? Que coincido ca conclusión que sindo o día do Los Nouteneo nos dixo que a dieta menos contaminante é unha dieta equilibrada, atlántica ou mediterránea, porque temos de todo e ten un componente nutricional moi bo. Entón, combinando isto, tendo unha boa dieta, aparte de conseguir que España sexa o segundo país do mundo con maior longevidade, conseguimos tamén que os seus índices de contaminación con respecto a outros países sexan inferiores. O sea que, se continuamos ca dieta equilibrada, continuaremos ben. O sea, que o que decían aqueles de que un buen chuletón é imbatible. É imbatible a nivel huella de carbono. Bueno, hai que rebatir. Yo creo que hay... ¿Está listado qué es? ¿Qué pescado o marisco? Non é un vegetal, pero debe ser importado. Un aguacate, por exemplo, de México. En el caso de la carne, a nivel nutricional, tienes toda la razón ahí. Lo que pasa es que la huella del carbono se produce en su producción, según, claro, porque en las granjas actuales que no son extensivas, ahí eso es tremendo. Sobre todo no se hace nada con muchas cosas que se podrían arreglar, pero que no nadie arregla. Sí que é verdad que neste tipo de gráficas cada persona calcula como quer, non é verdade. Pero bueno, realmente a mensaxe que quería transmitir é que o do chuletón non é tan dramático como parece. É dicir, que non estamos cometendo un crimen cando comemos un chuletón. Porque non o comemos todos. Moi vegano, non No quieren formatar o animal. Ese é o crimen. Y criar el animal como lo crían. Bueno, igual era salud. Claro, é que eso tamén. Comer un chuletón tiene mucha cantidad de proteína, pero la fuente de proteína también afecta. Quiero decir, no puedes comer carne roja todos os días. Por eso, claro, Sube el ácido úrico. Moi ben, pois nada, acabouse a visita a miña casa e vou-vos a comentar un pouco o que pasa despois dos nosos fogares, de cada un dos nosos fogares, vale? Nos xeramos residuos sólidos urbanos. Perdona, aí non falaste do tema do textil. Bueno, que iso non estaba dentro das tres categorías, é que senón estamos aquí 3 horas. Pero, bueno, iso, casi dá para un debate inteiro, pero non é o mesmo comprar unha camiseta do Primark que comprar unha camiseta que che permite multiplicar os lavados por 100 máis con respecto do Primark. Evidentemente do Primark vai a contaminar moito máis. En baterías sostibles, todo eso. Pero iso dá para outra hora máis, tranquilamente. Salimos da casa, xeramos uns residuos, todos, vale? Temos residuos sólidos urbanos e temos augas residuais. Entón, vale, as 4 R's están moi ben, reducir, reutilizar, recuperar e reciclar. E os 5 contenedores, ojo, atención, que xa é obrigatorio ter 5, desde o final do ano pasado. Comentareivos que eu, como profesional de enxeñería ambiental, tuve que repasar isto antes de traerlo aquí. O cual significa que fai falta refrescar estes conceptos, e non só aquí, senón a nivel social, evidentemente. Ese é o gran problema, da recollida selectiva. Contenedor marrón, restos de carne, pescado, pan, fruta, verdura, etc. Bueno, bien, pois isto vai a compostar. Isto non vai a Sogama. Isto vai a un compostador industrial e directamente fan compost, vale? Isto xa non vai a Sogama.
Contenedor verde. Envases e botellas de vidro sen tapas nin tapóns, porque son de outro material. Que pasa? Que na práctica, se te pos a facer todo isto non faz nada, pero bueno. Esta é a teoría. Contenedor azul. Envases de caixa cartón, papéis, folios, etc. Papel de regalo, etc. A caixa de pizza, podes meter nun contenedor azul ou non? O que? A caixa de pizza. Caixa? De pizza. Ti pides antes de pizza unha pizza, esa O que es caja de cartón. pero está chea de aceite de grasa. Está che. Entón vai a resto. Ten que ir a restos. ¿A dónde tiene que ir? A restos, ao gris. Al orgánico. O gris que antes... No, orgánico vai ao marrón. Vamos a ver, pero... Vai a resto, por eso é tan Por complicado ejemplo, todo esto. Por ejemplo, en el grupo de mi casa, antes había el mar... A ver, vuelve para atrás. Sí. A ver, no. El marrón casi Ese marrón de arriba acaba de aparecer ahí. Ese era Hasta ahora no lo había, sí, había no lo el gris. había. Sí. Bien. Pero además pone, no se puede echar, allí pone tarjeta. ¿Y dónde se saca la tal tarjeta? No concello. Se sacaron. No ¿Qué? concello. Pero es complicado muchísimo al Yo final. no. Sí, sí, sí. Sí, las hay, pero es complicado. No concello. ¿Por qué se hizo la tarjeta? Dos ¿Y por qué? concellos. ¿Por ¿Qué qué? función ¿Por qué tiene? tarjeta? Yo no sé si te dan puntos o qué. Sí, no, vamos a ver, sí, eso tiene su Para razón, que sí. la gente Vamos a ver. eche lo que quiera y por cuando Claro, é que o vaya. problema desto é que a xente tira de todo en todos os non respeta Ya. colores dos contenedores. E entón con eso evitan que aí boten plásticos, ou boten bolsas de todo tipo. A xente que colle, que retira a chave para abrir, a tarxeta para abrir, pois é xente que vai estar un poquinho máis concienciada de que aí solamente se botan as cousas determinadas. Entón ese é o... Bueno, Sí, Además se dan bolsas específicamente para meter ese tipo de Bueno, non sei que en Santiago... residuos. Aquí en Santiago eu teño. Sí, no, que é Pero non fácil. ¿Y dónde? é collina. ¿Y a dónde hay que...? No Non concello. preguntar a Inés. Y otra cosa que no sé, y estoy almacenando hasta que me arte, el aceite usado, ¿dónde se echa? En En algunos algunos supermercados supermercados. tienen... En supermercados. Y en algunos los supermercados. centros socioculturales también. Aquí, gasolineras por de ejemplo, Repsol, Pero hay algunas Aquí ciudades en que la hay derecha tiene. Aquí. Sí, un receptor de aceite. hai sitios onde están os contenedores que tamén teñen para aceitos. E as pilas... Sí, las pilas también. Las pilas tamén hai... un supermercado. Sí. En los supermercados y en las tiendas de electricidad. Las facultades, algunos. Y en los centros socioculturales también hay. Bueno, Sí. pues estaba en saber porque non sabía Sí, que sí, non sí. era das na casa. Mira, no tema iso do orgánico, no Concello Que conste que dache a chave, por lo menos no Concello de Viveiro son de Viveiro, bueno, son de Santiago, pero vamos, hai mucha relación con Viveiro. Me fun ali, deronme sin ningún problema a chave e vamos... O que é curioso con respecto ao do que falamos do azul, do papel. Sí. Realmente todo eso está organizado do papel por ecoembes. Correcto. Esto non vai a ser gama tampouco. Claro, entón é en base a embalaje. É dicir, aunque pode ir todo, porque pasa. Embalaje Pero- é no amarillo. El base é no amarillo. Perdón, en base pero papel. Papel, Que falamos de papel, papel. sí. Isto teño sin silencio toque, non sei por qué. Entón, realmente, o que debería ir aí, o sea, que vaya todo, para non liar a xente, pero o que debería ir son aqueles que teñen en base, o que é embalaje, o sea, o que é papel, podemos decir, que están adheridos a ecoembes. Xa. As empresas están adheridas a ecoembes, o sea, de tanto distribución como productores. Si, por exemplo, non están os que fabrican libretas, teóricamente as libretas non deberían ir. Van igual, porque é papel. Se le saca, o sea, podría ser le sacas... No, pero bueno, no, eso non ten Claro, que problema. complicado tanto que ao final non... Eso logo onde reciclan, sacan, e máis logo incluso polo tema do que é a produción de papel novo, hai uns pulpen enormes con imás, que todo o que tal van agarrando abaixo, as cordas ou tal, eso sale por outro lado. O sea, non hai problema ningún. Pero, solamente para comentar que a veces, nin papel, bueno, pero quen reizo o papel? Quen fai o de vidrio? Ecovidrio. Sí. E ten unhas condicións. Sí, sí. O que é papel é ecoembes. Ecoembes. E ten os que aportan os cartos a ecoembes son as empresas e distribuidoras que están adheridas. Sí. Teóricamente, as que non,
non poderían ir aí, Ajá. pero deixan como papel porque ao fin e ao cabo eles salen os números, Claro. reciclamos tanto, non sei que, pero ao principio había un problema con ese asunto. Sí, que o hai, sí. Efectivamente, o contenedor marrón non vai a Sogama, este vai a Ecovidrio, tampouco vai a Sogama, este vai a Ecoembes, tampouco vai a Sogama, este, que é o gris, que é o da fracción resto, o que pasa que antes era verde tamén, e aquí pode ser certa confusión. Na miña casa, onde eu vivo, en Lamas de Abade, só teño amarillo e agora gris, pero fai 2 meses ainda era verde. Tampouco teño a capacidade, se non me esforzo moito, de reciclar ben. Vale? Entón, fracción resto. Aquí, todo lo demás, basicamente. Iría a caixa de pizza impregnada en grasa, pois iría aquí. Colillas, compresas, pañais, restos de barrera, algodón, cabelos, bolígrafos, lápices usados, excrementos de animais. Isto si vai a Sogama, vale? E agora vamos de paseo. Bueno, faltame o amarelo, que é o dos envases. O dos envases que tamén vai a Sogama, vale? E agora vamos de paseo. Hai dos envases, bueno, si no, pues non falo comentar si vas... Sí, no, dale. Bueno, hai unha controversia porque deses envases que dan ao amarelo só se están reciclando, só se están recuperando o 20%, unha porción moi pequena, é dicir, entonces realmente non está facendo a súa función. Aí o que se está peleando agora é para que os envases se sean para que se usen envases reciclables, o sea, reutilizables. Non ese tipo de envases que non se poden... Claro, é que realmente... Además van todos mezclados de un tipo de plástico, En outros países, o que teño visto, hai unhas zonas nos supermercados onde se deixan aí os envases por tipo de envase. Entón hai a capacidade de recuperación dese material incrementa. Xa queda pouco. Vámonos hasta Sogama, vale? Que facemos en Cerceda co que ven do 90% dos concellos de Galicia, exceptuando a área metropolitana da Coruña, é unha parte do Barbanza. Todo o resto de Galicia mandamos aquí os contenedores gris e os contenedores amarelos. Por unha parte, envases. Simplemente, o que se fai en Sogama é unha separación en tipoloxías de envases e o envío a centros especializados. Ali non se fai nada máis. No gris, que aquí, digamos que ven a controversia o debate, digamos. Unha cousa é un punto de vista técnico, outra cousa é un punto de vista máis medioambientalista, de ecologistas, non? Aquí, que se fai? Hai máquinas para abrir as bolsas e facer unha triaxe, unha selección en función do tamaño que teñan as partículas. Retírase impropios, normalmente con corrientes de Foucault e corrientes magnéticas que retiran as componentes metálicas que temos. E con isto, digamos que se retira un pouco de humidade, que se seca un pouco, e fabrícase o que se chama CDR, que son combustibles derivados de residuos. Isto vai a unha máquina enorme de coxeneración que se combustiona e aquí xérase o 12% da enerxía que se consume nos fogares de Galicia. Isto claramente é unha ferramenta de economía circular. Porque estamos usando o que é un residuo, que xa non ten valor, para obter un novo recurso, neste caso, enerxía. Aquí, eu creo que se buscades en internet, poderedes ver todo tipo de opinións. A miña persoal, como técnico, é que Sogama é un bon modelo. A min gustame. A nivel ecologistas, non, é que me emites partículas ao ambiente, non sei que, bueno. Isto é dos anos 90, Sogama. Antes que se facía con os residuos. Deixo a imaginación de cada un. Xa, que é mellor? Isto é un dos mellores sistemas que hai en España, para o meu punto de vista. Vale. E as dioxinas? Hai que tratalas, pero iso é posible. Eso, ti cando emites un gas... E o transporte por toda Galicia dos residuos... Pero o transporte mayoritario a día de hoxe, máis do 50%, é en tren, máis do 50%. E xa para finalizar, convido-vos a vir comigo a Silvouta, aquí ao ladito. A famosa edad de Silvouta que eu, desde que son adolescente, recordo titulares na prensa.
por fin se está executando. Aquel señor Dalí ten a culpa desta, unha parte da culpa. Que está traballando no proxecto executivo desta obra. Que vai pasar aquí? Bien, que está pasando agora? Que a mitad do caudal que chega, residual que chega das nosas casas directamente se vai pasea e se manda para o río. Entenderedes que o ecosistema está completamente reventado por este motivo. Bien. Que nos vai habilitar esta infraestructura de uns, se non recordo mal, 60 millóns de euros? Vai nos habilitar, primeiro, a limpar absolutamente toda a agua que ven da área metropolitana de Santiago, unha población equivalente significa que tamén hai componente industrial, creo que son de unhas 300.000 persoas. Vale. Vamos a limpar toda a agua, primeiro. Segundo, vamos a obter unha agua de non Champions League, pero sí unha agua de segunda división, moi boa, porque vai a pasar a través dunhas membranas dunha micrase moi baixa que vai evitar que sala ningún sólido. Esta agua, hai un real decreto de reutilización que nos permite, a día de hoxe, xa, reutilizala para regar parques, para baldear rúas e para lavar coches. É unha ferramenta moi útil, por exemplo, en verán, para levar agua nun contenedor cisterna pequeniño aos parques e regalos, sin necesidade de meterle agua potable, como se le está metendo ahora, que é moito máis cara e adícanse máis recursos. Fixadevos nun recurso recuperado, outra estrategia claramente de economía circular. Collemos agua sucia e convertimos en agua que ainda se pode dar un seguinte uso. A agua ten materia orgánica, ven das casas. Esa materia orgánica, aquí, nestes grandes digestores, digamos que os microorganismos fagocítanse uns aos outros e xérase biogás, que ten un 75% en metano. Isto, aquí, estes son os gasómetros, aquí vaise guardar para cando, por exemplo, se queira valorizar enerxéticamente. Esta infraestructura xa ten esa capacidade. É dicir, de queimar o biogás para obter enerxía eléctrica e alimentar directamente a infraestructura. Estimo que a mitad da enerxía da depuradora directamente virá do biogás, o cual está moi ben, pero hai incluso unha seguinte derivada que se pode incluso mellorar nunha seguinte etapa do proxecto, que ese biogás pódese purificar, pódese obter 99% de pureza e pódese valería para alimentar a flota de autobuses urbanos. Isto xa se fai en España, hai referencias. Na cidade de Pamplona xa se fai. En Coruña están intentando. Se os que intentan en Coruña, aquí máis, porque aquí temos a universidade que somos capaces de facer isto. É unha pena que non o fagamos. Nese sentido, bueno, pois, olha, que teña que decidir eu, intentarei mostrar este proxecto en moitos máis foros para que teña lugar, pero que saibamos que se pode mellorar incluso. O das aguas reutilizables é un valor que temos que aproveitar porque temos moitos kilómetros cuadrados de parques en Santiago de Compostela. Esa está, e hasta aquí. Unha pregunta, non sei se a auga esa que estás comentando, é dicir, que é no proxecto de Silvouta, que valdría para regar, para lavar, etc. Non me quedou claro. A nivel sanitario, esa agua a nivel sanitario como está? É dicir, xa, podo dicir que porque falamos de bacterias, de virus, do que sea, que vai en eso, non? Vale. Entonces era un pouco por saber simplemente esa auga se pode reutilizar en que estado está, non? Vale, mira, esa auga, evidentemente, en España e en Europa. Cando a necesidade prete, como en Singapur, directamente a beben, non directamente, con algún paso de purificación adicional, beberían esa agua. Aquí non se permite aínda. Aquí, engadíndolle unha gota de lexivia, unha gota, xa vale, perfectamente. Pero para asegurarte, é máis, o que sale desa agua, desas membranas, xa vale para regar perfectamente. Por eso digo, decir, que eso que vamos regar, que estamos regando, que estamos utilizando, non bebendo, non? Nunca. Claro, pero digo que eso que estamos utilizando ten que ter un componente sanitario, ao fin e ao cabo. Pero que este ten un micraxe tan pequeno que eses compostos que acabas de comentar ti quedan todos retidos. As membranas que se poñen son de ultrafiltración. Esas membranas teñen un tamaño de poro que son capaces de bloquear virus de bacterias. É que esa era a pregunta, porque tan pequeno que... A nivel de virus. Vale, pero non sirve para beber. Para beber tería que pasar a nivel un paso de osmosis inversa que é tamaño molecular a nivel de sales. Aclarado. Pois moi ben. Bueno, espero que le vedes unha cousilla para casa. Sí, permíteme que diga unha cousa. Do que acabas de comentar da planta de Silvouta, bueno, isto fíxose gracias á plataforma do SAR.
Aquí houve unha polémica moi grande, porque seguíase a facer no Souto, Sí. e con un coste de 90 millóns, Ajá. o sea, 30 millóns máis, e unha cosa barbaridade, non? E gracias a plataforma do SAR, que foi que se moveu para que se fixera aí nese punto. Sí, esta tecnoloxía, comentar tamén que isto vai ocupar menos que a EDAR que hai agora. É hipercompacta. As membranas son moi compactas, ocupan menos Iso vai ser coberta ou vai ser o aire libre? Sí, realmente vai parte da... Por o tema dos olores e eso. Sí, sí, sí. Coberta prácticamente Sí, toda. sí, sí. Isto está todo coberto, esta parte aquí, isto non fai falta porque xa está tapadas as unidades per se. Os disestores, como emiten o gas, xa están tapadas, e isto está todo tapado. O blanco que se ve no que son os edificios é todo edificio de pretratamiento, que é o que máis olores genera. Aí eso vai con un sistema de desodorización, que bueno, se ve aí que hai como unha chimenea na esquina. Este de aquí, sí. Eso é unha torre de biotrickling, de desodorización, e depois todo eso ten uns extractores de aire para desodorizar. Todo o resto do tratamento, bueno, parte da deshidratación de fangos tamén está desodorizada, pero todo o resto do tratamento non é tan intensivo en tema de olores, pero está tamén tapado. O que se ve ali arriba así é parecido, ese é o edificio de oficinas. Eso, por exemplo. Vale, entón, sí, en tema de olores está controlado, e a parte de ruidos e todo eso tamén. Pois, ¿Para cuándo se termina eso? 2026, máis ou menos. Hai varias fases, pero a última é 2026. Non podes poñer patiños por ali alrededor. bueno, eso, a ver que mo opera, porque ahora, xusto hoxe, saliu unha nota de prensa do Pazo de Raxón que van ainda a estudiar se o réxime vai a ser concesional, se se remunicipaliza ou o que fan. Eso está ainda incluso en estudios a parte, o sea que, bueno.